Francisco. No te vayas, marea, se te vas a San Francisco. Maite pola ribeira se te va. ¡Pedro! Lúa? Carmen? ¿Imbécil? Jenny! ¿Carliños? Rata! Longo! Calamardo? Ai, Puriña, cantas sorpresas tes. ¡El duelo! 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 ¡Wow! Rata! Tronco! Dame o meu paquete se non queres acabar cunha cara nova hoxe, vale? Non lle falades mal. Confeso, aquí tedes o que andades buscando. Jenny, non é iso. Aborta! Aborta! Rata! Cabaleiro! Eu maldígavas, maldígavas! Esa non é maneira de tratar unha dama. Daremos o seu paquete, pero antes... Descúlpese! Pero ti que dir, bailán? Quere isto, non? Pois toma! Perdón. Carliños, que fas aquí? Non abartaramos o plan. It's over. Así que este é o xenio das tramas. Onde carallo vai oli? Eu non me lembro de nada. Teño uns brancos do copón. Pois máis ben eran morenos, e ben fortes. Ignacio, que ti non lembras nada? Home, de algo sí que me lembro, sí. Cabe, tío. Eso, meu heroe. Polo meu colega Ignacio, que lle botou un par de collós. ¡Por Ignacio! Estamos. A verdade é que foi unha noite memorable, rapaces? E fixemos un montón de amigos novos. Cando queiras relaxarte, xa sabes onde teño a consulta. Dios, como me pos. Como me pos, Dios. Grazas polos tequilas e polos boliños. Adeus, boneca. Heite chamar.
Non chores, Puriña. Sempre nos quedará o polígono. Pois... teremos que dar a volta e recoller a Oli, non? Ai, si, pobriño. Estará ali só no polígono. Podíamos facer unha paradilla antes, que me estou a mexar como unha vella. Xa estamos. Eu creo que dixo que xa non continuaba. Pero que dis, Pailán? É imposible que se fose sen isto. Bueno, chamar. De onde ven iso? Un maletero! Good morning, darling. 5 minutiños máis, mami. Que espertes, hostia! Ai, que pasou? Onde estou? No maletero dun coche. ¡Acojonao! Ei, tss. Esperad, que ainda me queda o sprint final. Vale, non é por nada, pero aquí sobra un. Vale, pois teño un plan infalible para facer sitio. Primeiro, Ignacio, non, Jenny, tites... Non, precisamos un boli, goma de mascar, un chimpín, 2 chinchetas, un pouco de xabrón lagarto e rapazas, os vosos tampóns van con aplicador, verdade? Ai, moito mellor. O meu karma volve a respirar de novo. No, sí. Se con karma, queres dicir Q, logo sí, ó. Xa está o graciosiño amante do plástico. Rapaces, que facemos con isto? Hostia, Fariña! Creo que deberíamos botala. O que? Que decides? Facémolo? Manda a tomar polo cu, veña. Veña, va. Non! Presinto que este vai ser o comezo dunha grande